Ben, bons días a todos. Vamos a facer este pleno extraordinario. O primeiro que me dice o secretario é que temos que votar a urxencia do procedimento. Nada máis, non? Votos a favor? Unanimidade. E agora xa entramos no punto. Isto sería o expediente 720/25, subvencións solicitadas a outras administracións. Bueno, como saben vostedes, a Diputación ven a concedernos unha subvención á Diputación da Coruña, nominativa, para o muro de contención e accesibilidade do campo de San Roque, tendo que remitirnos este acordo plenario como límite o 10/10/25. Modifícase o importe de dito proxecto, según o indica a Diputación, pasando o orzamento base aprobado de 382.052,72 euros a 387.373,88 euros. Deste xeito, cumple cos trámites exixidos polas administracións competentes. Tamén aportamos un informe de intervención xunto co correspondente RC por importe de 1.064,24 euros polo incremento do proxecto. Total aportación da Diputación, 80%, 309.899,10 euros. Total aportación fondos propios, 20%, 77.474,78 euros. Bueno, temos un RC de 77.000 euros, máis un RC de 1.064,24 euros, igual 78.064,24 euros. A diferencia de 589,35 euros ven polo redondeo do primeiro RC 77.000 euros aprobado na modificación de crédito acordada en pleno en fecha 14 de maio do ano 25. A Deputación envía no requerimento necesitando que se aprobe polo órgano competente. Por parte do noso departamento xurídico enténdese que a Alcaldía era o órgano competente, como así fan outras diputacións, pero no día de onte comunícase que dende o Gabinete da Presidencia infórmase de que é necesario acordo plenario. Agradecemos unha vez máis á Deputación da Coruña a concesión desta subvención, liberando o Concello dun custo nos últimos anos que era moi considerable. Hai unha serie de modificacións que son os cambios que nos mandan os técnicos da Diputación, que son cambios de adoquín en la rampa por el resto del pavimento de la obra. También se indica la bajada, que cambia también el pavimento a un pavimento más rugoso, y que se realizan todas las modificaciones solicitadas por los técnicos de la Diputación para que encaje en esta subvención nominativa. Ten a palabra a señora Rego, se quere aportar alguna cousa. Non teño nada máis que decir. Señor Marcoxal. Sí, bons días, compañeros e compañeras da Corporación. Desde o Benagal sí que temos moitas cousas que dicir. O primeiro é que esta obra a consideramos moi necesaria e urxente. De feito, levamos tempo dicindo e reclamando nos diferentes pos e en diferentes plenos en rogos e preguntas. Todas e todos sabemos que o muro de San Roque leva anos en mal estado, apuntalado e supón un risco real para as persoas e para as vivendas próximas. O que se vai a facer, valorámoslo moi positivamente, ninguén o discute. O que sí que cuestionamos é moito é como se fan e como se fixo todo este proceso, que é o normal neste goberno de PP e xunto a ti. Porque hoxe estamos aquí nun pleno extraordinario e urxente, con menos de 24 horas para revisar un proxecto do muro de San Roque, que só o proxecto de obra son máis de 600 páxinas, sen incluir toda a documentación relativa a informes favorables, informes desfavorables, etc. E digo outra vez, con menos de 24 horas. Porque chamaron, ademais, onte, pasadas as 10 da mañá, para convocarnos a un pleno hoxe ás 9 da mañá. É inhumanamente imposible lerse máis de 800 páxinas de documentación para un pleno, poder estudalo e poder debatelo. E digo isto porque son, repito, máis de 800 páxinas de documentación. 800 páxinas de documentación. E como este pleno non é un pleno deliberativo no que se vai a debater, son un trámite de última hora, porque o goberno local chega tarde outra vez. Aquí só nos queren para que votemos que sí e xa está. Pois non vai ser así. Nós temos que poñer os puntos en riba dos sís.
O propio documento recoñece que a alcaldía xa aprobou 2 veces este proxecto por decreto e que só se trae agora ao pleno para acatar o criterio da Deputación. A Deputación chamounos varias veces para dicirlles que era necesaria a aprobación do pleno. E que fixeron vostedes? Nada. Omitilo. Pasar deles. E agora nos convocan aquí para un pleno extraordinario urxente porque hoxe é o último día para entregar a documentación. E levan avisados desde o 17 de setembro de 2025. E tivemos un pleno o 30 de setembro. Tiveron tempo suficiente para convocarnos e aprobar isto no pleno. E non o fixeron porque non quixeron. Pois ben, nós entendemos que o que pide a Deputación é de sentido común e democracia, que haxa un acordo plenario para garantir transparencia e participación. Pero o que fai o PP coa colaboración inestimable de xunto a ti da señora Rego é exactamente o contrario, agachar o proxecto durante meses e presentalo cando xa non hai tempo nin de analizalo. Poden dicir agora que puderon pedir o proxecto, pediuse, de feito o BNG pediuno, enviarno, pero ti revisas a documentación e vemos que hai modificacións. Desas modificacións non se falou nunca, nin se nos dixo nunca. E iso que preguntamos moitísimas veces nos plenos como iba o proxecto. E aí resulta que temos unha sorpresa, porque a primeira vez que preguntamos, ainda o estiven revisando, a primeira vez que preguntamos, o señor concelleiro de Obras díxonos o muro vai costar máis de 1 millón de euros. Despois volvemos preguntar, 600.000 euros. E hoxe chegamos aquí e son 387.000 euros. Un baile de números que non entende absolutamente ninguén. Pero tampouco explican, como tampouco explican o baile de números da senda peonil da venta, que pasa un ano de 200.000 a 350.000 euros. E nós temos que tragalo todo, sin ningún tipo de explicación, sin ningún tipo de información, aínda que preguntemos, da igual. Despois falan de que este goberno non é escurantista nin que oculta información. Pois aquí temos a prova máis clara do mundo. Pasamos dun proxecto que primeiramente iba a ser de 1 millón de euros, despois de 600.000 e agora a 387.000 euros. É un proxecto da senda peonil da venta de 200.000 a 350.000. Explicacións? Cero. Ninguna. Igual algún comentario destes de entrevistas e tal e cual. Pero a información, a oposición cando se pide, nunca. E o resultado que temos é o de sempre. Impor todo ás presas. Confundir urxencia con improvisación e usar o pleno como oficina de rexistro en lugar de como órgano de control. E así non se pode gobernar. Recordámoslo, quedan 2 anos e vostedes están en minoría. Están en minoría. E xa que falamos de financiamento, lembremos que o propio documento admite que o Concello non ten recursos propios para cometer esta obra. É moi curioso, porque despois saen na prensa dicindo que é a primeira vez que o goberno local de Ortía ten máis de 3,5 millóns de remanente. E logo din que non hai cartos para pagar obras. Pero, bueno, hoxe en día depende de que a Deputación aporte o 80% dese orzamento dun organismo gobernado polo Partido Socialista e polo BNG. Menos mal que temos a Deputación. Menos mal, señora Rego, concelleira de Facenda, que dicía que a Deputación non daba nada ou que daba moi pouco o Concello de Ortía. Menos mal que financia agora o 80% do muro de San Roque, menos mal que nos aporta un POS e menos mal que nos aporta un POS de servizos sociais. Menos mal que temos a Deputación, señora Rego, menos mal. E remato, o BNG vai votar a favor, porque o interese público é evidente e porque creemos que esta obra se faga xa o antes posible e de forma urxente. Pero tamén queremos deixar claro outra cousa, porque van demasiadas veces que a forma de xestionar deste goberno de xestionar os asuntos non poden seguir sendo así, sen planificación, sen tempo e sen respeto polos grupos da oposición nin pola veciñanza. Iso é o peor de todo. Non respetan a veciñanza. E por iso seguiremos exixindo que haxa máis transparencia, máis planificación, máis tempo e máis respeto por todos os grupos políticos da oposición. Moitas grazas. Moitas gracias, señor Marcoxal. Ten a palabra a señora Franco. Moitas gracias, señor alcalde. Bueno, penso que todos neste pleno estamos de acordo en que esta obra é tamén moi necesaria e moi urxente, de facer canto antes. É verdad que o trámite, as formas nas que vostedes fan as cousas,
se pode e se debe facer de outra maneira. No pouco tempo que tivemos, é verdade que nos informes a Diputación lles pide, xa hai tempo, que a aprobación do proxecto ten que ser polo órgano competente. Para a Diputación o órgano competente é o Pleno, igual que pasa no POS. É verdade que nos chaman onte a última hora da mañá ou a media mañá, ou non recordo exactamente a hora, para decirnos que hai un pleno extraordinario urxente hoxe pola mañá ás 9. Eu voto en falta pois o de sempre, máis comunicación, que fale con nosotros un pouco máis, que nos expliquen un pouco máis este proxecto. Por exemplo, o proxecto inicial desta obra, eu recordo que eran algo máis de 700.000 euros, aquí van 380, hai unha parte que non se vai facer. A min gustaríame que lle explicasen a xente que parte dese proxecto é a que non se vai a facer, e que teñan un pouco máis de transparencia non só con nós, que é moi necesaria, senón tamén coa xente, cos veciños e con todo o mundo. En todo caso, o noso voto tamén vai a ser a favor, porque queremos que esta obra se faiga o antes posible, e que o antes posible se asegure esa zona e que deixemos de pagar esas vallas que levamos pagando, non recordo canto, pero sóname que máis de 6 ou 7 anos. Moitas gracias. Moitas gracias, señora Franco. Ten a palabra o señor Cao. Bos días a todos, moitas gracias, señor alcalde. O noso grupo está totalmente a favor desta obra. Queremos agradecer á Diputación a subvención nominativa que nos ven de conceder, porque sin a aportación da Diputación sería imposible acometer esta obra, como xa temos visto. Totalmente a favor, porque xa desde o goberno anterior xa se tiña o proxecto feito. Esta é unha modificación, entonces como tal temos que estar totalmente a favor. Gracias. Moitas gracias, señor Cao. Ten a palabra a señora Cartelli. Buenos días. Como sabemos, el objeto de este pleno es la necesidad de ratificar los acuerdos adoptados por la alcaldía para solicitar la subvención de la Diputación para arreglar el muro de San Roque. Y tenemos un plazo para enviar dicha documentación hasta el 10 de octubre de este año, claro, con diversas enmiendas requeridas por dicho organismo, es decir, por la Diputación. Hay una serie de consideraciones por las que creemos necesarios llegar a un acuerdo plenario. Entre ellas están las razones de carácter público, es decir, la necesidad de ejecutar dichas obras por la seguridad. Segundo, la no disposición por parte del Ayuntamiento de recursos propios para la financiación total del proyecto. Por lo tanto, la consideración de solicitar una subvención directa a la Diputación Provincial de La Coruña por un importe del 80% del presupuesto del proyecto. Y atendiendo a la comunicación de la Diputación Provincial de La Coruña, por la que se requiere que se remita un acuerdo plenario con carácter de urgencia para la solicitud de dicha subvención, que, como ha dicho ya el señor alcalde, supone el 80% del importe total de la obra. Las modificaciones, creemos que técnicas que se han hecho en este proyecto, pues implican a los técnicos. Me imagino que a los ingenieros, a los arquitectos y la mayor parte, yo me incluyo de número uno, de los que estamos aquí carecemos de ese conocimiento. Por lo tanto, los estudios técnicos son estudiados por los entendidos en dichos temas. Y desde aquí queremos además agradecer a la Diputación la ayuda que nos ha prestado. Muchas gracias. Muchas gracias, señora Cartelli. Comentar que isto era unha obra que era moi necesaria, que levábamos, como sabe todo o mundo, pois moitísimo tempo detrás deste asunto, porque, como ben se dixo aquí, pois nos estaba costando cartos e nos sigue costando cartos hasta que se remate. O que fai a Diputación é certo que vale máis do que aparece aí, pero o que se comprometeu a Diputación con nós é a facer todo aquilo que tiña que ver coa seguridade, non co ornamental da obra, que iso pois intentaremos metelo no seguinte proxecto e presupuesto,
Pero o que nos interesaba sobre todo, e lle temos que agradecer á Diputación que o fixera, é a parte da seguridade, que era o máis importante, non? E que aquela calle quedou, pois, desde fai moito tempo, pois, sin transitar, con todo o que significa para a veciñanza que vive ali, pois, non poder utilizar aquela rúa para poder salir e para poder facer a súa vida. Dende aquí lles pedimos disculpas porque non fomos capaces de facelo antes, non? Nosotros levamos 2 anos, como ben recordou o señor Xal, e nos quedan outros 2, e desde o minuto 1 intentamos poñernos en marcha con este asunto, e teño que dicir que a Diputación da Coruña, o presidente Formoso, co que negociamos, pois, dende o minuto 1, se puxo a disposición e nos concedeu esta nominativa, o cal lle agradezco moitísimo. E tamén decir que son cuestións técnicas todas as que veñen aquí. Eu estou seguro de que a nivel político pois está claro que todas as culpas pois, son do goberno, é así, pero o que teño que dicir é que nosotros sempre nos asesoramos por o gabinete jurídico do Concello e automáticamente a Diputación pois entende que se teñen que facer os trámites burocráticos de unha maneira e por eso estamos neste pleno. Eu tamén me vein sorprendido porque tamén nos lo comentaron onte e por eso nosotros decidimos facer este pleno con esta urxencia, non por outra razón, nin por querer fastidiar a ninguén que non está no meu ánimo cando me levanto pola mañá a fastidiar a naide, non? Como todo o mundo pode entender. E o resto das modificacións son eminentemente técnicas. Non teñen que ver para nada con políticos, sino con técnicos que foron modificando pois os adoquines, modificando pois a rugosidade das pasarelas e demais para facelo máis seguro. Ese é o tema do proxecto. E volver a reiterar as gracias á Diputación da Coruña por facer esta obra e espero que a maior brevedade este lista e que os veciños daquel barrio e de toda a Ortigueira pois se beneficien diso e as arcas municipales pois non teñan que verse gravadas pois con este alquiler que levamos pagando pois desde fai moitos anos, como todos poden entender. Votos a favor de este asunto, unanimidade, prospera. Moitas gracias a todos. Ata o próximo pleno. Moitas gracias.